Saben que temos un obxectivo que é facer máis competitiva a economía galega, poñer menos trabas para calquera persona que queira emprender e con ese obxectivo xa temos eh, pasos introducindo nos orzamentos do ano 13 algunhas medidas de rebaixa fiscal para todos aqueles que queran invertir na comunidade autónoma. Oxe se trata de proseguir con este camiño facendo unha lei para mellorar a competitividade da nosa economía e para poder iniciar actividades económicas de forma inmediata. Por lo tanto, será máis fácil facer e constituir e poñer a funcionar empresas na comunidade autónoma. Máis fácil porque o asesoramento a calquera persona que o desexe será máis áxil e posible coa constitución da Unidade Galicia Emprende que facilitará a avaliación dos novos, dos novos proxectos nun prazo máximo de 30 días. Máis fácil porque os puntos de activación empresarial vía electrónica axilizarán de forma moi notable os trámites. O prazo para a constitución de novas empresas será de 24 horas. E, por último, unha das grandes novedades despois de este, deste de tempo de posta en común cos distintos asientes económicos e sociais, decidimos introducir unha novidade importante, que é a competitividade da economía da actividade económica o cual supón se suprime con carácter xeral a necesidade de obtención de licencia municipal previa de obras, de actividade, de apertura e de funcionamento e se sustitúe por unha comunicación previa. En consecuencia, se sustitúe a necesidade de obter licencia para abrir e constituir empresas tanto a licencia de obras como a licencia de actividade, a licencia de apertura e a licencia de funcionamento. Por lo tanto, estas eh, leis vai a supoñar, sen ninguna dúbida, desde o punto de vista de simplificación administrativa e de competitividade da economía, un antes e un despois, unha vez que o Parlamento lle o visto prace a este texto novedoso, dendo o punto de vista económico e dendo o punto de vista de emprego na comunidade autónoma.